Antes de nada, gostaríame agradecer a organización de NetLab que xa se contar comigo. Para min é un verdadeiro gusto estar hoxe aquí con tantos profesionais, compartindo experiencias, sinerxias, etc. Como vedes, hoxe vou falar dos influencers. É un tema candente, unha das máximas tendencias en marketing digital, pero penso que ainda hai moito que dicir. O título é un pouco polémico porque, evidentemente, a maioría da xente pensaría que utilizar un influencer nunha campaña de marketing sería o máis obvio, o máis productivo, e, sin embargo, eu chego aquí poñendo en cuestión. Pero, veredes pouco a pouco por que eu falo. Antes de nada, antes de empezar a miña exposición, gustaríame que observasedes estas duas imaxes. Probablemente recoñezades ser un problema ás dúas mulleres que salen nelas. Unha é Ses, cantante de éxito, e outra é Gala González, blogger, influencer. Unha é Ses, cantante galega super exitosa, e outra é Gala González, blogger, influencer por excelencia. Escoito ben? Sí? E gustaríame que cada un de vos reflexionase durante un segundo. Cada delas utilizaría nunha campaña de éxito con aspiracións de viralidade. Pero non o digades por agora, volveremos máis tarde sobre isto. Digamos que agora mesmo falar de influencers é algo super trendy, super actual. Todo o mundo pensa que os influencers nacen fai 2 anos. Pero, en realidade, digamos que o fenómeno influencer é tan antigo como a propia publicidade. Porque, probablemente, moitas imaxes non as rozamos, pero pensemos en George Clooney para Nespresso, Coronado para Activia. Cantos anos hai desas campañas? E, sin embargo, xa era a figura influencer nun mundo analóxico. Porque, en realidade, as marcas levan anos asociándose con caras coñecidas para potenciar a visibilidade dos seus produtos. Co cal, digamos que influencers fai moitos anos que usar. O que pasa que o pulo do entorno digital, a extensión de internet, YouTube, as redes sociais, digamos que viñeron a cambiar as regras do show no que a publicidade e a promoción se refire. Digamos que o marketing de influencers hoxe en día é case unha inercia. A maioría das compañías e das axencias de comunicación apostan por este tipo de estrategia case sen pensar. Simplemente porque é o que toca, é o que a maioría da xente fai e caen nesa rede. En realidade, o marketing de influencia está orientado en termos xerais a estes 3 puntos: consolidar o brand na compañía, reforzar a súa credibilidade nos medios e incrementar a taxa de conversión. Evidentemente, ter detrás un nome coñecido dá como un plus de credibilidade, de solvencia, tanto ao produto como á marca que se está promocionando. Ao mesmo tempo, a compañía o que está facendo é asociándose cos valores que se lle presupoñen a esa persoa. Por exemplo, unha persoa como, digamos, Pablo Echevarría, que é a influencer por excelencia no ámbito da moda en España. É unha persoa moderna, innovadora, aberta. As marcas buscan ese tipo de valores. Con este tipo de colaboracións, o que se busca é transferir á marca os valores da persoa coñecida e, ao mesmo tempo, potenciando unha relación a longo prazo. Hai veces nas que o influencer chega a fusionar a súa imaxe e cada marca, co cal ese tipo de relacións son as máis proveitosas. No marketing de influencers
poderías distinguir uns 4 perfis distintos. O máis popular é o dos famosos, xente como a propia Paula Echevarría ou noutro ámbito Miranda Makarov, Gala González, etc. Son xente con un perfil público, seguidores moi coñecidos, xente que crea opinión, que marca tendencia, que teñen un determinado caché e que son moi buscados polas marcas, son moi cobizados e son recoñecidos como influencers de pago. Despois temos os axitadores. Os axitadores serían xente máis do estilo youtubers, testeadores de produtos, xente que ten as súas propias canles, que vende un certo perfil independente e, polo tanto, que non se casa cunha marca, en teoría. Entón, a través desa pretendida independencia, transmiten a súa opinión, tanto positiva como negativa, sobre produtos, marcas, etc. Ás veces pode ser un bo camiño para alcanzar a viralidade, non sempre o mellor camiño, tendo en conta que esa viralidade pode vir tanto por bons motivos como por malos motivos. Despois dos axitadores e dos famosos, atopamos os chamados expertos. Que son os expertos? Denominaríamos expertos aquela xente que, non sendo necesariamente coñecidos do público en xeral, si teñen un determinado peso no sector dentro do que están marcados. É xente que ten coñecementos técnicos, que sabe o que fala, que ten unha certa solvencia e, polo tanto, son recoñecidos polos seus compañeiros de sector. Por exemplo, diría o mellor deportistas de disciplinas minoritarias que se alían con marcas de roupa técnica para sacar alguma colección, prestándoles a súa imaxe, ou, por exemplo, doutores que prestan a súa imaxe para campañas de clínicas ou algo así. Teñen un criterio, ese criterio é recoñecido polo público e dese recoñecemento sale o peso da súa opinión. Moi parecidas son as autoridades. En realidade, a diferencia entre autoridades e expertos reside en que as autoridades normalmente non están pagadas. Os expertos sí, pero as autoridades é xente especialista nunha determinada materia que transmiten a súa opinión, reflexionan sobre produtos, empresas, etc., nas súas canles en internet, pero que fan de xeito espontáneo. Por tanto, non perciben ninguna remuneración, non agardan recibir nada a cambio, e por iso, precisamente, o público tende a ver neles unha maior honestidade. E a honestidade é realmente un valor moi aprezado neste tipo de campañas. Como non é nada planificado, pois as autoridades simplemente opinan espontaneamente, non hai ningún gasto, non hai ninguna inversión, sería o perfil ideal, pero, por desgraza, é un dos que menos abunda. Volvamos un momento atrás. Dicía fai un tempo unha consultora online que se chama... Deixame consultar. Pois non. Chamase Rhythm One. Dicía que xa no 2015 o marketing de influencers producía uns beneficios unhas 3 veces maior que o marketing ordinario. E, ademais, o custo desas accións de marketing eran un 62% menores que no marketing tradicional.
O cal, tendo en conta esos dois principios, evidentemente, un tendería a pensar que é un caramelo, que non querería facer un tipo de campaña con influencers se os beneficios son tan positivos e incuestionables. Pero, volvamos á imaxe inicial. Evidentemente, agora vamos dar un contexto, vamos explicar en que caso me gustaría que reflexionades sobre as cifras de unha máis a outra. SES, como podes ver, ten máis de 2.400 seguidores en Twitter, 6.300 e pico en Instagram, máis de 21.000 en Facebook, pero todo iso palidece ao lado das cifras de Gala González, que como mínimo ten 80.700 en Twitter e chega aos 769.000 en Instagram. Entón, así, a priori, a vista destas cifras, quen apostaría por SES e quen apostaría por Gala González para unha campaña? Por SES? Depende. Depende mucho. Vale. Evidentemente, depende. En termos absolutos, sin máis contexto, todo o mundo apuntaría a Gala González, porque evidentemente tes un segmento moitísimo máis amplo. Pero eu, personalmente, xa vos digo que non. Eu non apostaría por Gala González. E vou vos contar a miña experiencia persoal. Como editora xefe da revista Cult, tuve a ocasión de tratar con Gala González. Costou-nos bastante conseguir unha entrevista con ela, finalmente obtivémola, e digamos que deu-nos bastantes titulares impactantes do tipo de antes dos influencers a quen lle interesaban as pasarelas, cousas así. A pesar disso, a pesar do tirón obxectivo que pode ter unha persoa como Gala González, o mes que publicamos a entrevista con ela, esa entrevista non chegou nin ás 100 visitas. En Facebook prácticamente non tivo ninguna repercusión. En Twitter pasou desapercibida. Sen embargo, SES foi a madriña do primeiro número da revista. Fixemos unha entrevista, SES sempre dá titulares, sempre desperta moitísima expectación. O día que saliu a revista, o sea, o día que se publicou esta entrevista, a web chegou a caer. Recibíamos tantísimo tráfico que, vamos, non había máis. Ese día recibiu máis de 1.000 visitas. En todo o mes superou os 3.000. O artigo converteuse en viral, a propia SES compartiu no seu Facebook, evidentemente xerou un efecto chamada impresionante, directo ou indirectamente, durante eses días procurounos uns 200 seguidores máis en Facebook, co cal, efectivamente, para nós, a verdadeira influencer foi SES, e non Gala González. Por qué? Pois porque non podemos falar de influencers en termos absolutos. Deberíamos falar de influencers adaptados ao nicho ao que nos diriximos. Non podemos pensar que Gala González, simplemente porque ten esas cifras espectaculares, xa nos vai sacar do apuro, xa vai posicionar o noso produto e todo vai ir como a seda. Trátase máis ben de estudiar. Temos que estudiar o público ao que nos diriximos e realmente entender as súas necesidades, os seus intereses e os seus perfis. Por lo tanto, nun contexto dunha revista editada en galego, con un público galego falante, interesado pola cultura, con unha mentalidade progresista, SES é a verdadeira influencia, e non Gala González. Gala González non ten nada que ver con ese perfil ao que nos diriximos. E SES, sí. Por lo tanto, eu diría que influencers sí, pero ollo, moito ollo.
máis ben diría, hoxe en día vivimos como unha especie de febre polas campañas con influencers. Eu diría que é mellor vacinarnos contra esa tendencia. Pensemos máis ben en traballar o que precisamente falábamos antes, a empatía cos nosos consumidores, cos receptores das nosas mensaxes, coñezámonos mellor, segmentemos as mensaxes, preocupémonos de entender realmente que están buscando e non simplemente de bombardealos co que nós pensamos que deberían buscar. Así que, marketing de influencers sí, pero non a toda costa. E gustaríame rematar lendo unha cita dunha diseñadora de accesorios de luxo que se chama Inés Figaredo, tivemos a ocasión tamén de entrevistada, e cando lle preguntamos pola súa estrategia de posicionamento da marca nos medios, ela dicíanos, literalmente, penso que é algo no que realmente deberíamos reflexionar, dicíanos: nós estamos creando un engagement con persoas máis notorias dunha maneira orgánica e espontánea. Persoalmente, teño un conflito coa figura de muller ou home orquestra que é capaz de representar todo tipo de firmas nun só día. Evidentemente, unha persoa que é capaz de ser a imaxe dunha marca de roupa, ao día seguinte de outra marca de roupa, ao terceiro día dunha marca de zapatos e ao cuarto dunha revista, probablemente o seu perfil non sexa o máis sólido á hora de nós, a través dela, posicionar o noso produto. A credibilidade, cando unha persoa se embarca en demasiadas campañas de promoción mingua, está demostrado que o marketing de influencers, ao final, o engagement que xera é bastante menor que se elixen microinfluencers ou persoas máis dirixidas a un nicho máis concreto. Porque, ao fin e ao cabo, a persoa que consume contidos xerados por influencers dedícase, digamos, a procesalos dun xeito pasivo. Non hai ese nivel de interacción. Precisamente porque, normalmente, os grandes influencers non respetan esas normas de empatía, diálogo, etc. Así que, antes de iniciar un tipo de campaña deste tipo, vaya a redundancia, pensémoslo ben, analicemos ben pros e contras e fagamos números. Moitas gracias.